Muros entra este sábado no nivel máximo de restricións, o que supón novas medidas para a hostalería. Terrazas ao 50% e interior ao 30%, requirindo ademais para entrar proba diagnóstica negativa nas últimas 72 horas, certificado de ter superado a COVID-19 ou xustificante de vacinación completa. Neste nivel continúan tamén Boiro, Cambados, Meaño, O Grove e Sanxenxo. Os datos epidemiolóxicos son malos, os datos asistenciais de ocupación son malos, móvenos a manter estas medidas axustadas ás circunstancias da poboación. Ese requisito de presentar unha proba negativa para acceder ao interior da hostelería, por exemplo, ou do ocio nocturno onde está aberta, é evidentemente un estímulo para que a xente máis nova acuda aos cribados ou se faga probas e realice test. A Pobra mellorou a súa situación polo que descende ao nivel alto, no que tamén entran Meis e Ribadumia. Sumanse así a Ribeira, a Illa, Poio, Pontevedra, Vilagarcía e Vilanova. Aquí a hostalería ten tamén que pedir aos seus clientes os mesmos requisitos para entrar ao interior do local que no nivel máximo, pero poden traballar o 50% dentro e fora do establecemento. Que pacientes diagnosticados como positivos non sinalan a todos os seus contactos estreitos para intentar salvalos dunha posible cuarentena. É moi importante lembrar que os casos positivos ou os contactos estreitos non detectados non se salvan de nada, todo o contrario, arríscanse a sufrir unha evolución complicada do virus que os leve ao hospital, recordo as edades das persoas que temos ahora mesmo na UCI, ou a contaxiar a outras persoas que poidan estar ao seu carón. O conselleiro apuntou que o 80% dos casos de contaxio se producen entre persoas sen vacinar, o 15% entre as que teñen unha soa dose e o 5% entre poboación que xa conta coa pauta completa.